calquera caso, el xa sabe que o Grupo Socialista da Baña vai a seguir defendendo o que defendeu sempre, que a piscina este en San Vicente. E el sabe que eso, pois, electoralmente non lle convén, porque el vai a defender Negreira, que é o que defendiu. Entonces, bueno, supoño que non querrá facer o ridículo unha vez máis, non? E por eso non convoca o pleno. O problema é que, bueno, ao final vamos a quedar sin piscina, gracias a brillante xestión deste señor. Non quedamos sin o campo de fútbol de artificial porque, bueno, porque afortunadamente conseguimos traelo, pero si seguimos así xa quedamos sin Urovesa, xa quedamos sin polígono. Agora quere facer o polígono en plena crisis industrial, cando estamos peor, agora que é precisamente o peor momento, cando quere facer o polígono, non? Bueno, ainda que xa tarde nos estamos contentos con que se inicie o trámite do polígono industrial, non? Pero bueno, non entendemos por que non se fixo no momento en que se podía crear unha empresa con 100 e pico postos de traballo e que as vacas eran gordas, non? Agora que as vacas son flacas e que estamos en crisis, agora queren facer o polígono. Bueno, pois bueno, eu de verdad que o sentido común non entra nas previsións do goberno municipal da Baña. E moito máis non podemos facer. Enrique, nos dis que, bueno, neses terreos que se propuso polo Concello da Baña, aí en Ceilán, de ninguna maneira se podía construir. Efectivamente, se construir un ollo, non se podía construir unha piscina climatizada. Unha instalación dese tipo. Unha instalación deportiva, sí, porque o plan xeral non habilita esa zona, que o plan, repito, fixo o goberno do PP no ano 2003, ese plan non habilita esa zona como zona de equipamento deportivo. Entonces non se pode facer aí esa habría que facer unha modificación dentro do plan xeral para permitir que levaría moitísimo tempo facela e polo tanto pois impediría que pasarían os plazos e non poderíamos pedir a subvención da Diputación e perderíamos os cartos e non se podría facer a piscina. Eso tiñan que telo previsto. É unha cuestión de planificación, ou mellor dito de falla de planificación, non? Unha vez máis é de engañar a xente, non? O plan xeral é algo moi importante porque marca os usos do suelo. Se ti en unha zona tes como zona rústica, non podes facer unha vivenda. Se ti tes unha zona como zona de equipación de vivendas familiares ou unifamiliares, non podes facer ali pois unha torre, un rascacielos, só podes facer vivendas unifamiliares. E se tes para chalés, non podes facer unha piscina climatizada. Entonces, el o que non pode propoñer engañar a opinión pública dicindo que aí podese facer a piscina, cando el sabe que el, no seu propio regulamento, impide facelo, non? É unha idea de ganar tempo e de intentar quedar ben, e de engañar ou de demostrar absoluta incompetencia, non? Non sei se aí haberá intereses inmobiliarios ou que haberá detrás, pero desde logo sentidiño común non hai, non? Quizás el xoga co que xoga, non? Que hai moita xente maior que non coñece isto, que non sabe o que é o planeamento urbanístico, e que ao mellor din, mira, o alcalde intentou facela en Ceilán, que bo é que intentou facelo, non? Cando eso é mentira, non? Pero bueno, é fácil engañar a xente, a algunha xente polo menos, non? Nós o que estamos intentando informar da realidade das cousas, non? Aí nunca se podría facer unha piscina, a non ser que se cambiara o que distí o plan xeral, pero cambiar o plan xeral leva meses, moitísimos meses, porque hai uns trámites moi burocráticos moi lentos, de exposición e sobre todo a Xunta de Galicia ten que facer un informe definitivo, ten que volver ao pleno, ten que distí pasar a exposición, eso obliga prácticamente a meses, falamos de casi un ano, indo rápido, non? E eso impediría facer a piscina, porque pasarían os plazos, non? Entonces, el sabedor de que aí non pode facelo, solo lle queda San Vicente, pero como San Vicente o pedimos nós, seguimos peleando por eso, non sei por que non pode decir, pois apoio a San Vicente, que non o entendo, porque non pasaría nada, ele é o alcalde, el vendería a moto, non, digamos, pois non, por non facelo en San Vicente, por non dar o brazo a torcer, vamos, que ao ritmo que vamos, Negreira a Baña, podemos perder outra vez o famoso 1.000.000 de euros da Diputación para construir a piscina. Pois sí, porque temos unha prórroga, pero como sigamos este ritmo, pois ao mellor tamén perdemos a prórroga, non? Pero bueno, haberá algún día en que supoño que alguén lle pedirá explicacións a este señor da súa nefasta xestión, non? Porque eu quero pensar que é incompetencia absoluta, non quero pensar outras cousas, pero é que son moitas incompetencias seguidas, non? A verdade é que eu non o entendo, sinceramente non o entendo. Eu creo que o normal sería que o alcalde da Baña se sentara co alcalde de Negreira, incluso, sinceramente o digo porque estou na oposición, pero se estivera no goberno diría o mesmo, tamén tenía que sentarse os da oposición da Baña e os da oposición de Negreira, é dicir, PSOE da Baña, PSOE de Negreira, PP da Baña, PP de Negreira, sentarnos xuntos nunha mesa e decidir que comarca queremos, e decidir que queremos facer. É dicir, bueno, vamos a ver, os xuzgados foron para Negreira, pois a piscina ten que vir para Baña. O vai haber un polígono industrial, pois é absurdo que haya unha Negreira e outro na Baña. Temos que facer un polígono grande que sirva aos dous. Donde o facemos? En que situación? Donde pode ser mellor? Hai que facer unha feira, pois que feira? En donde a facemos? En Negreira ou en Baña? Repartir, facer unha división lóxica dos servicios, dos equipamentos, das actividades máis importantes que se queren facer para que a comarca mellore, para que mellore Negreira e para que mellore a Baña. Aquí eso nunca se fixo, foi sempre unha deixación de funcións,
A política de Andrés sempre foi deixar que morra a Baña, porque canto máis xente xove marche da Baña mellor, que queden os velliños, e así ganan as eleccións municipales, tomando os velliños por parvos, que non son parvos. Entonces, claro, con esa política, o único que conseguimos é que a Baña morra, Negreira irá pa diante, pero tampouco vai ir moito pa diante, porque podía ir moito máis pa diante se houbera unha planificación global entre todos, e todos tiráramos xuntos para defender a comarca, de acordo, os dous concellos para un e para outro, beneficiando os dous concellos a vez. Pois un asilo de ancianos, onde podemos facer? Pois en tal sitio ou en tal outro, en tal parroquia, en tal outra, e así sucesivamente, non? Bueno, podemos facer unha política de saneamentos, de alcantarillados, pois está como se quiso facer desde Negreira, desde a Diputación, e agora desde a Xunta de Galicia, que me parece absolutamente lóxico. É dicir, se levamos agua a Negreira, na zona limítrofe ca Baña, con Ceilán, con San Mamede, con San Xoán de Barcala, con San Cibrán, pois demos tamén agua a esas parroquias da Baña, e así matamos dous paxaros dun tiro, e aforramos gastos todos, aforramos costes, e todos máis contentos, e vamos prestando servicios básicos, como son as traídas de agua e os alcantarillados á comunidade. Me parece fenómeno. Bueno, pois o único que non entende eso é o alcalde da Baña. Anda dicindo mentiras, engañando a xente, dicindo que vai a traer agua. Non, el non trae nada. A agua, el non pon un peso para a traída de aguas. O paga todo a Diputación da Coruña. Entonces, bueno, e gracias a que o alcalde de Negreira e a Diputación da Coruña aceptaron esa proposta, non? Pero non foi a proposta do alcalde da Baña, non? Entonces, bueno, non sempre estamos mendigando e quedando mal, como quedamos mal ca televisión digital terrestre, que non se pode ver en varias parroquias do concello, como quedamos mal cas antenas parabólicas e cas antenas de televisión e cas antenas de telefonía móvil, e así con todo, non? Como sucedeu co asilo, que perdemos o asilo público e temos un asilo privado e ora en trámites de ter outro máis, como quedamos mal co tema do plan xeral, como quedamos mal co tema da carretera, que a carretera sigue aí, que non sei que pretenden, inaugurala no ano 2025, porque... Poucas veces vin unha obra tan lenta, pero eu realmente a veces me pregunto se é que están facendo algo. Realmente están facendo algo? Eu podo decir que onte pasei por ali, como paso todos os días que vou a Baña, e vou 3 veces a semana. O máximo que ves é 2, 3 obreiros por ali, máquinas dun lado para outro, pero é que nunca ves un avance en ningún sitio. É un caso extraordinario este. Eu creo que habría que chamar incluso a algún experto para que fixera un estudio a fondo deste proxecto e desta obra. Eu contei onte que foi o día que máis obreiros vi en meses, 5 persoas. 5 persoas? 5. E que eu cada vez que paso por aí me chama a atención de que non ves un avance. Pasan os meses, pero xa non están falando un mes, están falando de longos meses. Xa perdín a conta do tempo que levan traballando nesa obra, cando empezaron. É o que diste, que é un récord mundial de lentitude, non? E claro, o problema é que isto evidentemente está feito a propósito, non? O único objetivo que ten o alcalde é vender a moto e facelo antes das municipales. Canto máis se retrase a obra, mellor, non? E claro, non se dan conta que o objetivo non é vender a moto, o objetivo é facer o servicio. É dicir, a carretera tiña que estar feita o ano pasado. Por historias do alcalde, por engañar os veciños de Nantón, paralizaron as obras e agora a obra vai baixo mínimos, non? O conselleiro dixo que se inauguraría en verano, ao redor do verano do 2010. Eu espero que sea así, pero al ritmo que van, teño moi serias dúbidas, non? Malo sea que de repente eu supoño que será o de sempre, que calquera día estos aparece de un domingo para o luns ou dunha cousa así, aparecen máquinas, a tope por todos os lados e venga a asfaltar e a facer cousas así, digo eu, non? Digo eu que será así. Sí, supoño que sí, que en vez de 5 obreros meterán a 20 ou 25 para darlle prisa, e o que facían antes en 10 minutos, pois ahora lo farán en 1 minuto, vale? Me parece fenomenal, pero que creo que é unha burla, porque os veciños de San Vicente temos todos as rodas dos coches estropeadas, porque levamos meses andando por bache, bueno, é unha corredoira por onde estamos indo, e creo que merecemos un mínimo de respeto. Que me digan a min que xa emperguei tamén os meus cartos, na suspensión, dirección do coche e demais, desde que esta estrada está sin obras, porque cada vez está peor e co inverno que levamos non che digo nada. Eu entendo a complexidade de facer as pontes e demais. Sí, pero ademais quero recordar que as pontes famosas iban a levar túneles. Ao final resulta que non hai túnel de ningún tipo. Nin túnel ni nada. Son 3 pontes das que 2 están feitas e falta unha principal, non? En Antón.